Os consellos reguladores que xuntan tradicións e culturas e tamén que a entidade ten que traballar coas condicionantes da metodoloxía do reviso da fortuna. Nos mantemos o noso compromiso non só verbal, senón tamén orzamentario. Encargados de avaliar e fomentar a contratación dos seguros no sector vitivinícola. Do sector vitivinícola galego, a través da investigación aplicada do asesoramento de viticultores e conciliadores e da realización de actividades formativas, e se desenvolveron casi 90.000 ensaios analíticos. Unha noutra explicación de educación técnica e científica é fundamental tamén a difusión de documento para valorar os danos e, sobre todo, para recomendar aos agricultores da viticultura en pendente, da responsable deses socalcos interminables que salpican as zonas. Ourense non se entende sin viño. O viño de Ourense está nos mercados máis exixentes e estamos procurando que despois da inversión en innovación tecnolóxica que foron capaces de facer as adegas durante os últimos anos, que sitúan os nosos caldos nunos niveis de calidade excelentes, pois axudar a búsqueda de mercados en colaboración coa Confederación Empresaria de Ourense, porque neste mesmo espazo onde estamos agora, sin ir máis longe, o ano pasado recibimos a unha misión empresarial norteamericana. Hai meses celebramos aquí un clúster, a reunión do clúster do turismo de Galicia, e evidentemente o viño figura entre as nosas prioridades. É tanto, decir que a Vega está nos últimos anos.